O lixo mariño é aínda un descoñecido para boa parte da sociedade. O impacto no mar de contaminantes como os microplásticos repercute tanto na actividade económica como na nosa propia saúde. Dende o movemento ecoloxista sinalan, é hora de afrontar este problema. Os microplásticos son pequenos plásticos. Chamámoslle microplásticos aos plásticos menores de 5 milímetros. Realmente sabemos que os plásticos non é algo natural, non é orgánico, está feito de diversos materiais e non se degrada. Non? Vai quedando pois, en estas pequenas boliñas que están en toda a columna da auga, dentro da superficie, na columna de auga e sedimenta. E a fauna mariña pois, se alimenta, de paso que se alimenta, tamén vai inxerindo estes plásticos, polo que se inclúe tamén na cadea trófica. E iso quere dicir que ao final nos acabamos tamén alimentando de plásticos. E outra problemática que teñen é que estes plásticos son como imáns para contaminantes, para as diferentes pois, pinturas, hidrocarburos, que ademais de inserir plástico, tamén estamos inserindo pois, outros materiais contaminantes. Co obxectivo de combater a presenza de microplásticos nas nosas augas, nace o proxecto Rías Sostibles, que involucra as confrarías do Pindo, Lira, Muros, Noia e Porto do Son. O proxecto Rías Sostibles é un proxecto financiado co Fondo Europeo Marítimo da Pesca, no que estamos dous socios, dúas entidades, por un lado a Dega e por outro o Galp Seo de Fisterra, Ría de Muros Noia Costa Sostible, que ten por obxectivo concienciar ao sector do mar, nomeadamente aos produtores e produtoras que traballan nestas cofradías, sobre a problemática do lixo mariño e promover prácticas no seu labor profesional sustentáveis que sexan compatibles cunha reducción de plásticos nos ecosistemas, non? E, polo tanto, tamén pois nos mariscos, nos peixes e nos produtos que tiran eles e elas do mar. Para poñer en contacto o sector do mar co ecoloxista, súmase o proxecto a Cooperativa Cidadanía. Dada a situación da alerta sanitaria que temos e a complexidade que supón pois, o desenvolvemento deste tipo de proxectos nesta situación, a resposta é moi positiva. Non? O sector está moi concienciado e o que leva a cabo o que está conseguindo digamos, este proxecto é reforzar digamos, esa actitude polo cuidado do medio, pola recuperación da biodiversidade, porque realmente o que importa tamén é que ter unha actividade sostible cara ao futuro e ter, digamos, un produto que teña un maior recoñecemento á hora da súa comercialización. Non? Ecoloxistas e traballadoras e traballadores do mar fixeron actividades como a recollida e clasificación do lixo mariño. Do que se trata de ter unha idea máis ou menos cuantitativa de cal é a cantidade de microplásticos, é dicir, de plásticos degradados, pequenos fragmentos. Estes microplásticos son moi difíciles de eliminar e hai diferentes estudos nos que xa está aparecendo estes microplásticos pois en zonas tan alonxadas de onde se pode fabricar como é o Himalaya ou no medio do Pacífico. Non? Na medida que ese produto teña menor cantidad de contaminantes, nomeadamente plásticos e microplásticos, pois, lóxicamente, pois a comercialización será moito máis favorable e os prezos serán maiores. Ou seja, que non é só un proxecto que pretende a concienciación, que tamén, de xeito transversal, senón que ten un obxectivo de mellorar a calidade do produto a través das boas prácticas pesqueiras, non? Neste caso, relacionadas coa presencia, co uso e coa presencia de microplásticos nos ecosistemas marinos. En breves comezarán as formacións nas cofrerías para logo poñerse co traballo grande. Farán un protocolo que sirva de guía de boas prácticas. Recollerá accións que poidan aplicar no día a día e despois poderán engadilo os seus plans de explotación. Os produtores, as produtoras, as mariscadoras son quen está a pé de mar
e son as que efectúan a primeira diagnose sobre a problemática dos plásticos. Nos o que queremos é contribuir a que visualicen que esa problemática non é exclusivamente do propio sector, non é intrínseca do sector, sino que atinxe a toda a sociedade, pero que tanto na súa vida diaria como na súa práctica profesional poden implementar unha serie de actitudes ou as prácticas que irá recollidas nunha guía para minorizar esta problemática. Dende o ecoloxismo, María destaca a oportunidade de traballar man a man coas traballadoras e traballadores do mar. Aprender unhas persoas das outras é fundamental. Eso vai a quedar no mar e o que vai a causar, digamos, os microplásticos, porque van a ir quedando as fibrillas e eso é o que queda na columna da auga, o sedimenta na area, pero é o que se comen a fauna mariña. Ademais, estamos chegando a un sector que, dende o ámbito, digamos, ecoloxista, moitas veces organizamos moitas charlas, moitas actividades, pero a xente que xa chega é xente xa concienciada. E desta forma podemos chegar a un sector que, de mutuo propio, nunca viría unha actividade organizada por ADEGA ou polo sector ecoloxista. Entón, de unha forma, este proxecto, pois, o interesante é que podemos achegar a eles e falar en persoa e formar parte das actividades e chegarlles con este discurso, esta problemática e facer esta labor de concienciación. Mentre a pé de mar o sector pesqueiro combate de preto o lixo mariño, nós como sociedade debemos non só tomar consciencia, senón tamén pasar a acción. Manter o mar limpo é cousa de todas e de todos nós.